O Goberno local comeza a traballar na reorganización do Concello. O obxectivo é garantir tanto a seguridade dos propios traballadores municipais como dos veciños, e para iso estanse realizando diferentes protocolos de actuación. Ademais de artellar un sistema de citas previas e de atención por videoconferencia, o Goberno entende que a actuación máis urxente é a da planta baixa deste edificio. Así é a distribución actual e así é como quedará tras as obras. O cambio máis significativo é o dos accesos. Por unha banda estará do rexistro e a do padrón e por outra a do resto das dependencias municipais. Dentro do rexistro e do padrón se vai a individualizar todos os postos de traballo, se van a aumentar os espazos de espera e se van a mellorar os fluxos, non? Os postos de traballo van a estar separados por mamparas e cada cidadán vai a ser atendido por un funcionario de xeito correcto e con medidas de seguridade, non? Esta obra está previsto que comece o 18 de maio e que teña unha duración de 2 meses. Durante este período, os traballadores municipais trasladaránse á Casa da Luz. O orzamento desta actuación é de 226.000 euros. Se vai a executar polo procedimento de emerxencia, o cal non quere dicir que se adxudica a unha empresa directamente, sino que vamos a pedir, por suposto, a 3 empresas locais, con, obviamente, se elaborou por medio de arquitectos locais, e tamén intentaremos que os suministros para esta obra sexan de proveedores locais, non? O alcalde de Pontevedra informou tamén esta mañá das obras do local de Ferreiros. En principio, esta actuación debería rematar o 30 de maio, para, a continuación, realizar o traslado dos traballadores durante a primeira quincena de xuño.